Bueno, bos días, grazas por estar aquí hoxe, os que asistides a esta rolda de prensa para facer balance dun ano de goberno bipartito na cidade do Partido Popular e máis Democracia Ourensana, que cumpriremos nos vindeiros días. Comezarei a falar eu para introducir algúns dos temas claves, xa non só do que foi este ano de goberno, senón tamén do que será o resto do mandato. Para os socialistas, o goberno bipartito non ten un modelo de cidade, nin neste último ano, nin sequera nos últimos 5 anos de goberno do Partido Popular. En clave urbanística, un dos temas fundamentais que virán nos próximos meses e que seguramente marcará o futuro da cidade é o novo Plan Xeral de Ordenación Municipal. Como sabedes, agora mesmo seguen en negociacións políticas os grupos municipais de goberno e o que nos decimos en todo momento é que se trata única e exclusivamente de negociacións políticas. En ningún momento se trata de buscar os intereses da cidadanía e o mellor plan para esta cidade. Dende a chegada ao goberno do PP no 2015 recuperouse a vella política urbanística do PP e dende a chegada de Jácome a cogobernar con eles mantívose esa vella política. E por qué? Porque o que eran liñas roxas para Jácome antes de chegar á alcaldía hoxe non son máis que negociacións para incumprir novamente as súas promesas, para estafar novamente os cidadáns. Estou falando dos rañaceos que nunca vai existir en Finca Mariña Mansa e tamén das famosas torres da Chavasqueira. O que sí, neste momento, os socialistas apelamos, despois de un ano de goberno, é a concelleira de urbanismo, a Sonia Ogando. Despois de un ano de goberno, vemos claro que hai un goberno roto, un goberno no que a concelleira de urbanismo ten que sair un día así outro tamén a desdecir o alcalde nas súas manifestacións, e sí que pedimos neste momento, coa proximidade da aprobación dun plan que pode hipotecar a cidade para os vindeiros 100 anos, é responsabilidade e valentía política para enfrentarse xa non só ao alcalde, senón ao seu propio partido. O mesmo partido que levou a aprobación provisional no 2015 este plan de urbanismo co que contamos actualmente e que levará sinado a remedia, incluindo 14 modificacións do anterior concelleiro de urbanismo á aprobación no pleno. Entonces, nos apelamos á responsabilidade desta concelleira. E por que o facemos? Porque creemos que se dende o seu propio partido lle queren mover a silla é porque pode haber algunha esperanza de que non teñamos que volver a revivir o pasado en 2003 con un plan de urbanismo que xere inseguridade xurídica e que poda hipotecar a cidade. Tamén con respecto ao AVE, que é outro dos temas importantes para esta cidade, queremos decir que o goberno municipal renunciou definitivamente a conseguir o mellor proxecto para unha estación intermodal nesta cidade. E por que o dicimos? Porque nos vindeiros días caducará ese convenio marco asinado por Jesús Vázquez e Etel Vázquez e toda a terna do Partido Popular, no que lle deron o cambiazo ao proxecto anterior de estación intermodal, e con esa caducidade nos dirixímonos na Xunta de Área de Urbanismo ao concelleiro de Infraestructuras, Miguel Caride, para pedirlle, como xa pedimos noutras ocasións, que se fixera un novo convenio, que se reformara o existente e que se apostara por cambiar as cousas, que non teñamos que quedarnos con ese pendello nin con esa estación que non dá solución a esta cidade e que tamén hipotecará o seu futuro. A resposta de Caride é que o Concello pasa a ser un mero oyente e que non van a facer nada porque nin se pode prorrogar nin facer un novo convenio, cando non sabemos perfectamente que eso sí se pode facer. Polo tanto, queremos denunciar unha vez máis que o goberno municipal se rinde a intereses políticos e deixa de loitar por unha estación mellor para os ourensáns. Os socialistas seguiremos loitando, eso que non quepa a menor dúbida. Despois, sobre proxectos estratégicos, está claro que non temos praza de abastos da Ponte nin en 90 días, nin en 12 meses, nin está, nin se lle espera, outra promesa máis incumplida. En canto á residencia de maiores que supostamente se vai a facer no barrio do Pino, no recinto da antiga estación de autobuses que tanto urxe derruir, seguimos denunciando que a situación urbanística da parcela
ofrece moitas dúbidas e non creemos que deixe de ser unha promesa máis electoral da Xunta de Galicia e do Partido Popular. Outro dos temas claves para nós durante este ano de goberno, o plan de mobilidade. O Partido Socialista promoveu desde o minuto 1 o consenso político para apostar por un novo modelo de mobilidade para esta cidade. Apoiamos o goberno municipal desde o minuto 1 xunto con outros grupos políticos para sacar adiante este plan. A resposta do goberno municipal foi, primeiro, o que decía Jácome nun principio, que era que eso non servía para nada. Ahora parece que queren amortizalo para sacar rédito político e deixar fora aos grupos municipais. Para nós é un gran erro, de feito nos pedimos reiteradamente que se constitúa esa comisión de seguimento do plan de mobilidade, e despois da crise sanitaria vivida o que sí podemos decir é que Ourense perde unha oportunidade histórica para cambiar o seu modelo de mobilidade urbana pola neglixencia do goberno municipal, porque a día de hoxe é inaudito que non este en marcha xa Cidade 30, é inaudito, como é inaudito que non se afrontaran outras peatonalizacións en zonas da cidade e que non se apostara tampouco, máis ben todo o contrario, polo uso da bicicleta como medio alternativo de transporte nesta nova normalidade. Tamén é verdade que o transporte urbano sigue 5 anos despois en precario, froito da desidia do goberno municipal. Aínda o vindeiro pleno irá o regulamento de transporte urbano, que é un paso previo aínda á licitación dese servizo. Hai que decir que nós fixemos unhas achegas que melloran sustancialmente ese regulamento e que seguiremos a prol de que se mellore a mobilidade nesta cidade, pero seguimos dicindo que é insuficiente a labor do equipo de goberno. Despois, en canto ao plan de obras, tiñamos un plan de obras no que os veciños tiñan voz e podían propoñer aquilo que máis necesitaban. Agora mesmo temos o plan de rampas e escaleiras mecánicas de Gonzalo Pérez Jácome, é o que temos. O único que pedimos nós, como líderes da oposición tamén, é rigurosidade. Os cartos públicos hai que empregalos en obras, pero tamén exiximos que haxa un estudio de viabilidade desas obras e tamén que haxa un estudio sobre os custes de mantemento, porque non creemos que un plan de obras teña que responder ao capricho personal de Jácome en lugar do que sería a realidade, mellorar a vida dos veciños de todos os barrios de Ourense. Entonces, creemos que poden hipotecar a cidade con este plan de obras e exixiremos que, se non hai un informe claro de canto nos vai custar manter esas escaleiras mecánicas ou esas alternativas de obras para fomentar a mobilidade, que mellor que non se faga. Por outra banda, no que respecta a medio ambiente e limpeza, pois seguimos igual ou peor. A cidade está tal e como a vedes, a cidade está sucia, está abandonada, chea de maleza, un ano máis, xa levamos uns cantos, e a realidade é que o contrato de mantemento de zonas verdes e espazos deste tipo na cidade segue en precario, ocasionando un despiporre de intereses de demora ás arcas públicas, unha vez máis pola neglixencia, neste caso, do Partido Popular, que é o que resenta esa área. Despois, seguimos esperando unha aposta clara por poñer en valor o Monte Alegre, por recuperar o viveiro municipal e tamén os paseos fluviais do río. Ata agora, nada de nada, máis que promesas, segue todo como segue. En canto á limpeza, por un lado, queremos denunciar que durante o período de confinamento, con máis ben pouca transparencia, o goberno municipal acordou prorrogar 2 anos máis o contrato do servizo de limpeza pola porta de atrás. O propio alcalde dicía antes de ser alcalde que el se iba a encargar de que o cumprimento do contrato que fora exhausto e puntilloso. Eu creo que a día de hoxe segue igual ou peor, todo o que dixo quedou en nada. En canto aos soterrados, podemos afirmar a día de hoxe que neste ano, no 2020, non vai haber contenedores soterrados na cidade. Podemos afirmalo
claramente. En 90 días estaba claro que xa non, pois en un ano tampouco, e probablemente durante o ano que ven xa veremos. E por que decimos iso? Porque a día de hoxe aínda se está a elaborar a memoria do que custará renovar esos contenedores, que serán semisoterrados. Estamos a falar dun importe que ao millor supera os 3 millóns de euros, que logo tería que ir a modificación de crédito e logo tería que salir a licitación, que sería, dado o importe do que falamos, un mínimo de 6 meses para que foran realmente adxudicados e se poderan instalar. Estamos falando de que é outro incumprimento, porque o alcalde, aparte de decir que os arreglaría en 90 días, tamén dixo que os iba a reparar e non cambiálos e poñer uns novos, máis do mismo. A cidade segue feita un asco. E despois tamén, un detalle tamén importante é o proxecto Ecobarrio, que non é un tema menor, é un proxecto que sí que a priori parecía ambicioso, e a día de hoxe os membros do goberno municipal nin saben as obras que se levan feito, nin tampouco as que se van a facer. Realmente un pouco depende da Xunta de Galicia. De feito, a oficina que se iba a abrir a finais do ano pasado do Ecobarrio no barrio da Ponte aínda segue pechada. E remato que hai tamén, vai seguir o meu compañeiro con outros temas. Eu creo que un dos grandes eixos deste goberno non foi a xestión municipal, senón a súa ambición por colocar a Fins en nómina. Está claro que 23 asesores, como nunca houbo na historia deste concello, non son moco de pavo. Pagámolos todos por máis de 1,5 millón de euros o ano, máis os directores xerais, etcétera, etcétera. E o único que se dedicou o goberno municipal neste ano é a acomodar aos seus afíns, tanto do Partido Popular como de Democracia Orensana, e olvidarse da xestión municipal, dando a espalda aos cidadáns e intentando culpabilizar aos funcionarios, que sen dúbida, dada a incapacidade deste goberno, eu quero decir, e creo que neso coincidimos todos os membros do grupo municipal, que temos que facer unha mención especial á súa labor, porque non sei o que sería deste concello sin o seu traballo. Gracias. Bueno, xa escucho someramente a nosa compañeira a cuestións sobre este primeiro ano de mandato. Bueno, estou vendo que aquí podríamos poñer unha piscina neste espacio que temos. Campaba lle ben outra tamén aí fora, e ademais podríamos aproveitar as augas pluviais para facer un plan de termalismo que, por suposto, será pioneiro en toda Europa, non? Ben, este podría ser o resumo deste primeiro ano de mandato do Concello, pero nin esta é a sede de Democracia Ourensana, nin nós somos Pepito Piscinas, vale? Entón, bueno, en Ourense é ben certo que non se promocionará a cultura, pero o que si é certo é que levamos un ano encabezando o libro Guinness das maiores ocurrencias políticas de todo o Estado. O famoso parque acuático móvil e itinerante que nunca acaba de atopar o seu sitio, esas piscinas infinitas espalladas por toda a cidade, ese bluff de termalismo e alcalde cuns concelleiros que teñen dedicación exclusiva. Debe ser que xa non lles gusta o que estamos, disculpade, estamos a decir, perdón, disculpade. Decía, cuns concelleiros con dedicación exclusiva desaparecidos e outros que só aparecen para cobrar os plenos, para cobrar as xuntas de área nas que están en ata media dúcia delas, non? Por non falar do que xa decía Natalia, do número de gasto en asesores o maior de todas as cidades galegas. É dicir, a terceira cidade de Galicia por unha vez consegue ser a primeira en algo, non? Bueno, os cidadáns votaron a un alcalde para que quitase a Baltar, e resulta que o que fai é seguir perpetuando no poder, e mesmo lle entrega a cidade para que continúe o seu goberno e o seu espectáculo político que se celebre no Teatro Principal, que non é unha sede municipal, sino unha sede da Deputación de Ourense, non? Porque non lles vale o auditorio. É dicir, sei que o auditorio enmudeceu, ten problemas de son,
temos o mellor auditorio de Galicia con problemas de son, nin lles vale a sala José Ángel Ángel ou Ángela? Ángel, vale, José Ángel Valente, porque Seica é un recinto demasiado grande e céntrico para o pouco que este goberno lle interesa a cultura. Pero en cambio, sobre a nova biblioteca e o claustro de San Francisco, pois parece que lles está moi a desmán, como lle decía o alcalde ao ministro o propio día da inauguración, non? Bueno, o señor Jácome quere o todo na rúa Concordia, neste goberno cheo de discordia e de enfrentamento, non só entre o Partido Popular e a Democracia Ourensana, senón entre os propios integrantes, entre os propios concelleiros do seu partido. Este goberno de Jácome, que leva un ano enganando a cidadanía co apoio do Partido Popular e do señor Feijóo, que non lle importou seguir aturando a Baltar e sacrificando esta cidade e alcalde letal, como el mismo dixo, con tal de garantir os votos que lle compren para o vindeiro 12 de xullo. Un alcalde letal cuxo veneno puro, que din por aí, pois inoculou por orde directa do señor dos Peares, non sei se do lado de Lugo, pero de calquer xeito letal para Ourense. A democracia é tan xenerosa que ata dá o direito a equivocarnos, e nós confiamos en que boa parte deses 12.000 votantes de Democracia Ourensana se dirán conta neste ano que levamos de mandato que o que aconteceu en Ourense foi un fraude e un engano electoral. O xerif da cidade, enemigo de la ley y el orden, el confinamiento me lo salto porque soy el alcalde, la hora, ahora la quito, ahora la pongo, fora volardos, aparquen donde lles pete no casco vello, fora bicicletas que me molestan cando paseo, e as terrazas vayan poñéndoas como vexan e xa iremos vendo, pechadas hasta as 11 da noite ou a según si son de amigos. Ben, o mundo, remato xa, o mundo mudou con esta crise, mas o alcalde de Ourense parece que non se enterou. É dicir, a xente o que quere é máis estado de benestar, máis sanidade pública, máis protección laboral e social, máis ensino, máis emprego para a mocidade. Pero o señor alcalde, as prioridades desta cidade parece que siguen a ser outras, segue vendéndonos piscinas sin auga para que nos lancemos desde cabeza dende un rañaceus ata partirnos a crisma. Pero, bueno, tranquilos, que a cabeza seica podremos sustituir por inteligencia artificial, a falta da natural, e por placas extraídas e ensambladas no Auriensis Valley do futuro. Moitas gracias e deixo xa noso portavoz Rafa. Penso que despois da exposición dos meus compañeiros a pregunta que se faría calquera non é cal é o grau de cumprimento neste caso do programa político, senón que cumpriu, non? Realmente Jácome non cumpriu nada do que dixo, empezando por o peor de todo, que non cumpriu o seu propio programa cando decidiu pactar con Manuel Baltar. Fai un ano nesta cidade gañou as eleccións o Partido Socialista. A xente quería un cambio e non quería que seguira o Partido Popular ao fronte do Concello, porque tiñan 4 anos dunha experiencia nefasta. Como din por aí, quen non quere caldo dúas tazas, entonces o Partido Popular redobrou, neste caso, a súa posibilidade de mandato, pasando de un goberno inestable a un goberno consolidado co apoio de Democracia Ourensana, que a fin de contas é o mesmo que ter a Baltar gobernando no Concello de Ourense. De feito, dixo moi ben o meu compañeiro Rúas que agora os plenos municipais non se van facer nin en local municipal. E a razón, obviamente, dos problemas de son non é real. A razón real é que os traballadores, neste caso, do auditorio están despedidos. Están despedidos e a non ter persoal, pois non se pode celebrar ali os plenos. Non hai ningunha outra cuestión. Polo tanto, un novo fraude, unha nova mentira, un novo engano dun goberno e dunha cidade que descendeu de división. Vemos como medran, como progresan as demais 6 cidades galegas e vemos como Ourense se afunde nunha sima cada vez máis profunda
donde de verdade se cumpre, o único que se cumpre de todo o que dixo tamén neste tempo Feijóo é que Jácome era letal para Ourense. El sabíao. Por eso, ahora que hai os actos do Partido Popular non queren nin vir a Ourense, porque se ten que vir a Ourense o mellor teñe que dar a man ou coincidir con el en algún sitio. O único pacto real que funcionou foi o de que non se presentara a democracia ourensana, non fora a ser que lle quitara algúns botiños e puxera en risco, neste caso, que se mantivera a Xunta de Galicia. Conseguido o primeiro obxectivo, manter a Deputación Provincial, cando ninguén quería que seguise Baltar o primeiro Jácome, que no seu programa dicía votádeme a min que o voto eu a él, pero con B, pero parece que se enganou unha confusión de B con V, e realmente o que fixo foi votar a Baltar para manter unha Deputación Provincial, e Baltar, en xusta correspondencia, permite que este home como títere que é figure ao fronte do Concello de Ourense. Un Concello de Ourense que no momento de maior crise sanitaria en séculos se atopa ademais con este goberno municipal. Un goberno municipal desampara a cidade cando en todas as cidades, como ben dicía a compañera Natalia, pois non só teñen un plan de mobilidade, senón que peatonalizaron rúas, pero como é debido, é dicir, formalizando a través de documentos, poñendo as normas por as que se facían, sinalizando espazos públicos. Aquí desapareceu por completo o goberno municipal. Solo ocurrencias, persoas que nos chamaban a nós como concelleiros a ver que pasaba, como podían facer para poñer unha terraza ou para poñer outra instalación, porque non sabían como podían facer esas cousas, que lle dicían un horario de peche sin fixalo en ningún documento. É dicir, baixamos de tal nivel nesta cidade, é tal a degradación política que temos, que sí podemos comprobar que é letal para Ourense. Pero é letal a todos os niveis, económico, sanitario, social. É unha das partes que iba a comentar, e digo iba porque non o vou facer, en este caso é o Programa Social de Democracia Ourensana, non o vou a comentar simplemente porque basta botar unha ollada ao seu programa electoral para ver que non existía. É dicir, xa antes deste pacto da vergoña, o seu programa social era inexistente porque nunca tivo programa social. Como non ten programa nin modelo de cidade, como moi ben di a compañera Natalia, non ten tampouco modelo de convivencia, non ten modelo de mobilidade, o único que ten é un modelo para perpetuarse mentres poda e, a partir de aí, sacar, neste caso, a unha serie de persoas en oficio nin beneficio para introducila a nosa conta no goberno municipal. Alguén pode dicir que isto é lamentable, que é inaudito, que como se pode explicar. Eso mismo non lo di a xente a nós todos os días nas rúas. E dinnos que os votemos de aí. Claro, hai un craso error. Hasta as próximas eleccións ou hasta que alguén nese goberno teña un ataque de dignidade, iso non vai pasar. A xente fai cábalas sobre canto tempo durará este goberno. Non sei canto tempo vai durar ese goberno, non temos unha variña máxica para dicilo, pero sí é certo que hai unhas eleccións. Nestas eleccións hai un responsable máximo de todo isto. O responsable máximo é Alberto Núñez Feijóo. Alberto Núñez Feijóo, que nas reunións do Hotel Araguanei deu o seu visto bo para que Jácome pactase con Baltar. O único responsable do que está ocurrindo hoxe na cidade, por moito que non queira vir a ela, é Alberto Núñez Feijóo. En canto a Baltar, faino por mera supervivencia. É un réxime en declive, un réxime corrupto, permanentemente cheo de estafas á cidadanía, de clientelismo, de axudas aos amigos. Ese xeito de gobernar está nin máis nin menos ahora mesmo no Concello de Ourense, un Concello de Ourense que nós seguramente nos vamos a topar co mesmo que nos atopamos na Deputación Provincial, contratos menores en fraude de lei, absolutamente irregulares, pero nós veremos no Concello de Ourense cando teñamos acceso á plataforma de contratación, porque resulta que nin siquiera eso se pode ver. Está todo absolutamente opacado. Eso é como as persoas que teñen agora a entrada da Casa Consistorial. Ahora de repente apareceron persoas de unha compañía de seguridade que nos introducimos hoxe unha pregunta precisamente para que nos digan esa compañía quen é, que servizos se está prestando, canto tempo, porque para que nos vai a servir e canto nos vai a custar, non? Ese engadirase a un cento de preguntas que temos en contestar, como temos absolutamente todas as relacións que hai neste caso entre o Concello e os grupos da oposición absolutamente boicoteadas, cortadas, eliminadas por incumprimentos permanentes en asistencias a comisións, xuntas de área, por incumprimentos en condicións de cada un dos grupos políticos en canto ao funcionamento, non está cumprindo absolutamente nada desde que empezou neste caso o mandato. Así poderíamos seguir de modo infinito. A pregunta é canto vai durar.
e xa que nós non podemos responder. O que sí nos decimos é que nós vamos a seguir traballando ca mesma ilusión. Nos vamos a seguir axudando a xente en todo o que podamos. E nos decimos a xente que non perda a esperanza. Hai unhas eleccións galegas onde a xente ten que posicionarse, onde a xente ten que lembrar, por moito que outros queiran que se esqueza, cal é a realidade e por que estamos aquí. Hai causas. Esta cidade ahora mesmo podía estar en perfecta sintonía co goberno do Estado e podíamos estar facendo infraestructuras, desenvolvendo as áreas termais de modo real, desenvolvendo infraestructuras, circunvalacións, bulevares termais, cultura. Poderíamos estar facendo algo que esta cidade merece. En lugar de eso, non temos nada. O único que temos é, día tras día, promesa tras promesa, unha serie de enganos dirixidos únicamente a disimular, a chamar a atención, a salir nos medios dunha persoa que ademais dirixe unha televisión de dudosa legalidade. De dudosa, creo que son moi xeneroso. Todo funciona así, sen ordes escritas e intentando colocar a persoas do modo, ademais, máis evidente para todo o mundo, por moito que queren disimulalo. O director xeral de Inteligencia Artificial ten nomes e apelidos, todo o mundo sabe. E o famoso city manager ou coordinador xeral, como queran chamarlle, tamén ten nomes e apelidos. E ninguén se escandaliza xa. A que nivel de degradación podemos chegar nesta cidade e canto máis pode soportar a xente? Pois iso vai depender de cada un de nós e hai unha oportunidade para manifestarse ao respecto. Esa oportunidade é o 12 de xullo, que ninguén o dubide. Eu, ademais, invito a xente a que o 12 de xullo lembre quen son letais para Ourense e que pensen, a partir de aí, se é posible cambiar a realidade ou non. Vivimos nunha democracia. A democracia funciona co voto. Inda así hai enganos. Todo o mundo sabe o que pasou fai un ano. Aqueles que dixeron que iban a apartar o Partido Popular, nefasto para a cidade, nefasto para a provincia, foron os seus primeiros aliados, únicamente por cuestión económica. Non hai outra. Valores cero. Interese por a cidadanía cero. Pero estamos no Partido Socialista. E o Partido Socialista non ten nada que ver con esa xente que manteña a esperanza a cidadanía, que manteña a súa confianza no labor que estamos a facer, e vamos a ser pertinaces. Vamos a buscar a legalidade. Non vamos a permitir que fagan falcatruadas, e todas aquelas que fagan terán coñecemento a través delo na opinión pública. Nós non temos ningún tipo de reparo nin nada que ocultar, non como a outros. Dito isto, simplemente quedamos a vosso dispor. Se queredes formular algún tipo de pregunta, pois aquí estamos. Sí, aproveitamos falando do labor do goberno. Te Jácome, bueno, te acaba directamente o señor Villarino polo tema das autónomos. Sí, bueno, Jácome é un aliado de Baltar. A ver, xa realmente podíalle poñer uns fíos e movelo directamente desde a Deputación Provincial, como xa o fai, non? Entonces, pois nós pouco temos que decir deso. O Partido Socialista está en contra, nin máis nin menos que do caciquismo. Nos o que queremos é que as axudas se repartan para todo o mundo cos criterios legais ou obxectivos que correspondan, e queremos que os autónomos teñan axudas. Proba delo é que sería dos autónomos nesta provincia se non fora por o Partido Socialista. Donde estarían? 10 millóns de euros, case nada, acaban de ser destinados para autónomos. No último, vamos a ver, en marzo e abril, máis de 82 millóns de euros, perdón, 121 millóns de euros é o que recibiu a provincia de Ourense, 121 millóns de euros entre axudas para autónomos, desemprego, pensións. Estamos falando de 121 millóns de euros. Que sería de Ourense? Que sería desta terra, unha terra esquilmada, unha terra liquidada por o baltarismo, que agora ten máis poder que nunca, tendo menos forza que nunca? Que sería desta terra se non fora por o goberno do Estado? E que sería se non fora por o Partido Socialista que, primeiro, é a primeira vez na historia, nunca, cando houve unha crise, se deron ERTES. Os ERTES é algo que dá por primeira vez o Partido Socialista. Estes que se queixan de que se tarda en cobrar e que se debe sempre a problemas de tramitación na Xunta de Galicia, ademais, lamentablemente, e algún erro administrativo que tamén pasa nas empresas que están xestionando, obviamente. ERTES, Partido Socialista. Pagas autónomos, Partido Socialista. Axudas e salario mínimo vital, o Partido Socialista. Axudas e subas as pensións máis que nunca na provincia con menos ingresos, Partido Socialista. A xente ten que ver cal é a realidade. Estes, que son poucos, pero que se encargan a xente de venderlle favores para dicirlle nos podemos te colocar. Esta xente que chama aos autónomos antes, un día antes, publica nos Facebooks de alcaldes e alcaldesas
publica que vai salir unha axuda con un cartón oficial do que vai sair o día seguinte. É dicir, xente que practica o caciquismo de sempre, esa mesma xente é a que di que o Partido Socialista está en contra dos autónomos. Que credibilidade, eu traslado aos medios, que credibilidade ten Jácome o Baltar? Que credibilidade, quen cree neles? Nos non, desde logo. E a xente tampouco. Eles o único que intentan, como non teñen saída, é tratar de atacar a reputación de alguén, porque eles xa non a teñen. No Partido Socialista esa reputación témola. Eu persoalmente non teño ningunha reputación que perder con esta xente, porque ao contrario, o meu obxecto é ser claro, transparente e axudar aos autónomos, e axudaros con garantías, que non teñan, que vai a pasar agora con algúns autónomos que cobraron 2 veces. Que lle vai a pasar? Cal é o nivel de seguridade, cal é a tramitación que se ten en conta na Deputación de Ourense? Unha Deputación de Ourense que permanentemente recurre ao insulto. Nós non temos que insultalos, simplemente temos que dicir o que están facendo, nada máis. É dicir, está a vista de calquera periodista pode entrar no Facebook da alcaldesa de Boborás, no Facebook do alcalde, bueno, da alcaldesa non, do Concello de Boborás, no Facebook da alcaldesa, neste caso do Imbra, da alcaldesa, do persoal, onde está etiquetado Manuel Baltar, por certo. Pode entrar tamén no Facebook, por exemplo, do Concello de Ribadavia, e así sucesivamente no do Concello da Peroxa, e pode ver como están anunciados antes de que salgan as axudas que vai haber esas axudas, e dicíndolle aos seus que as pidan. O día 12, cando non se poden solicitar esas axudas, ás 8:01, aparece unha relación de persoas que xa as piden. Como sabían que iba a haber esas axudas? Empatía universal, ciencia infusa. Teño que decir que o feísmo está instalado na política de Ourense, principalmente na Deputación Provincial, pero ahora tamén no Concello. Feísmo absoluto, feísmo político degradante, feísmo político que nos causa a todos noxo, con unha proxección desta cidade que o primeiro que che dicen en calquera sitio, só desde aí. Iso é o que temos nesta cidade, repugnancia fora das nosas fronteiras. Polo tanto, axudas a autónomos, nos os primeiros, cacicadas ningunha, para todos os autónomos, e non só para os autónomos. Alguna cuestión máis? Si despois deste ano faladas da alternativa que non vos vedes capaces de dicir canto vai durar o goberno de Jácome, pero hai alguna alternativa, a sintonía entre grupos da oposición, por poder, por exemplo, sí, co bloque con Ciudadanos, sintonía absoluta. Pero é máis, tamén temos sintonía con algún dos concelleiros e concelleiras do grupo do goberno. O que pasa é que manifestannos que, claro, son rens dun pacto. Só fai falta que algún deles teña un ataque de dignidade. Cun ataque de dignidades todo sería posible. Todos sabemos que o grupo de goberno é un tripartito realmente. É dicir, por unha parte está o grupo de Democracia Orensana, que iso é, bueno, un revoltixo de siglas, eso non é un partido político, é unha acumulación de intereses, e por outra parte está o Partido Popular A e B, no? Un está á frente del, neste caso, que é o exalcalde, como senador por designación autonómica, e outro pois son os afíns a Manuel Baltar. Manuel Baltar, que de vez en cando escribe en algún medio con pseudónimo para atizarlle, non? Xa fai tempo que non o fai, Manuel Bastos é o nome que utiliza. Entonces, a ver, o que pasa nesta provincia non pasa en ningún sitio para a sorte dos demais sitios, porque se en outros lugares ocorre o que ocorre aquí, a xente estaría revolucionada. A diferencia que temos aquí é que temos xente moi maior, xente acostumada durante moitísimos anos a asumir que isto é así. Feito social, decía Durkheim, non? Falaba, un feito social é algo que ocorre e que non se pode modificar, que incluso é coercitivo, como cando alguén non o fai, é como o exemplo típico é o do aplauso. Cando alguén aplaude, todo o mundo se sente compelido a aplaudir, porque é un feito social. O feito social do baltarismo morreu fai un ano, e ora sostense a duras penas con unha serie de cómplices, por chamarlle algo, de catadura política nula e moral menor aínda. Iso é o que temos. A solución para isto, pois bueno, eles están rotos por dentro de fai moito tempo. Se tiveran de que vivir, pues seguramente non estarían nesto, pero é xente que non ten de que vivir máis que destas cousas. Ningún deles, e traslado isto a esta Deputación Provincial, serían incapaces
de ter futuro nin de ter proveito, porque só poden vivir a lomos de isto. Viven desto. Isto é o que a xente ten que ver. E non dá para todo, por eso merma, pasa o tempo, cada vez hai menos. Entón a xente dáse conta de que o futuro escapas entre as mans. Hai unha oportunidade, o 12 de xullo. Despois do 12 de xullo falaremos. Alguna cuestión máis? Non? Moi ben.